Pois eu son Mónica García. Eu son Arantxa Villar. Eu son Patricia de Lorenzo. As tres somos actrices, a compañía Chévere, as persoas que estamos detrás dos personaxes das Fillas Bravas. E polo que se nos recoñece este día 8 de marzo. Pois para min tamén ten que ver máis que comigo propio, pois creo que ese recoñecemento, a pesar de que estamos aquí nós, ten que ver un pouco con este recoñecemento, o traballo de Chévere nesta liña de perspectiva de xénero, do cal evidentemente as Fillas Bravas forman parte, unha parte fundamental que casi chega a illarse da propia compañía, non? Entón, digamos que nós como compañía nun momento determinado dámonos de conta de que o feminismo e a perspectiva de xénero ten que estar tamén presente no traballo. Tamén nos permitiu coñecer o cancioneiro tradicional galego e ver que había moitísimos temas feministas que se trataban dos que non tiñamos nin idea. Non sei, creo que me tería gustado ter máis presente diversifica, amplía horizontes dentro da profesión, non só na interpretación. Estuda, porque a falta de traballo chega maiormente ás mulleres, actrices de máis de 40 anos. Entón, bueno, sí que tería sido un bo consello saber ter iso máis presente, quizás. Todos chegamos, ou a maioría chegamos a esta profesión atraídos por ese magnetismo que ten a actuación. Despois eu dedico a maior parte do meu tempo a outra faceta que non ten nada que ver con eso. E aí é onde botei de menos quizás a formación. No meu caso, a formación empresarial. Saber o que implica ter unha empresa, non? Referentes, sí, referentes mulleres, as miñas amigas, as miñas iguais, as miñas compañeiras. En xeral, as persoas maiores e moi concretamente as mulleres, claro. E o que me gusta é cando se desatan, non? Cando as Fillas Bravas promovían moito eso, que as mulleres maiores falaran con nós sin pelos na lingua, e isto, pues, son os referentes, sí. Hai tantas que é dificilísimo salientar algunha en concreto. Para min unha frase que teño na postalina neveira, que me gusta e que me representa: o futuro non é o que vai pasar, senón o que imos facer. Las chicas buenas van al cielo y las malas van a todas partes. Para min o consello fundamental é que hai que saber de onde vimos e que saiban que todo o que temos non é porque non lo dera ninguén, sino que todo é froito dunha loita e daquelas primeiras mulleres que se enfrontaron a situacións totalmente inxustas. É unha cousa máis, que vayan ao teatro, sempre. Hombre, eso por suposto, non?